Ola, nenos e nenas. Hoxe traemos un conto novo da colección de Pequena e Grande, xa que estamos a traballar a igualdade no noso colexio. Hoxe toca a historia de Ana Frank, así que se estades preparados, pois imos alá. Ana era unha pequena nena xudía que naciu nunha cidade alemana. Era tan feliz como calquera outra nena, xunto cos seus pais e a súa irmá. Tiña 4 anos cando un señor con un feo bigote chegou ao poder. Chamábase Hitler, odiaba os xudíos e quería facelos desaparecer. Por sorte, Holanda era un país libre, donde as cousas eran moi diferentes. A familia trasladouse alí para vivir tranquila, coma o resto da xente. Pero un día, os nazis invadiron tamén Holanda e media Europa e obligaron a todos os xudíos a ir con unha estrela na roupa. Cando Ana cumpliu 13 anos, os seus pais regaláronlle un diario. Aquel día Ana descubriu o placer de escribir en solitario. Ana contaba no seu diario o medo a ser arrestados algún día, e a súa familia decidiu mudarse a un escondite tras unha estantería. Tiñan que ser moi silenciosos hasta que acabara a guerra. Vivían agochados con outra familia e non podían saír afora. Para non aburrirse, Ana escribía e escribía durante horas. Soñaba con publicar un libro e converterse nunha escritora. Pero un día, Ana deixou de escribir no seu diario e alí quedou, tirado nun recuncho. Uns soldados descubríronos e leváronos a todos nun camión. Os nazis enviáronos a un campo de concentración sen perder ni un segundo. O tren tardou 3 días en chegar ao lugar máis horrible do mundo enteiro. Solo Otto, o papá de Ana, salvouse e encontrou o manuscrito. Chorou mentras leía o diario que a súa filla pequena escribira. Decidiu publicalo, tal e como Ana lle hubera gustado. O mundo tiña que saber todo o que pasara. E millóns de persoas leeron e choraron co diario de Ana Frank, a pequena que soñou con ser escritora agochada en un desván. E colorín colorado, este conto está rematado. Espero que vos gustara, así que nos vemos no próximo contacontos sobre mulleres que fixeron historia. Deica logo!